Dios mío, Dios mío. Hola, chuzos. Hoxe temos connosco a un señor que é dun sitio que non sabía que existía hasta que este rapaz me dixo que era de aquí, de Pol. Pol, non é o polvo, é un sitio. Hola, Sergio Marei de Pol, que tal? Como vai o día? Hola, moi ben, moi ben, moi ben. Xusto acabo de chegar de Pol, en plan que fun comer ali Sí? con meus avós. Sí, sí, Ala, que sí. fermoso. E que vía de menú? Costilla, chorizo ás brasas, e xa está. Pero en plan costilla, en plan feita ao forno? Asada. No, Ah, asada, vale, asada. asada. Ai, é que Sí, eu sí. churrasco ao forno non como, a air No, fryer ainda no. bueno, pero ao forno non. No, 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 no. En plan, Ali tampouco somos de churrasco ao forno, non hai churrasco ao forno. Bueno, good to know, é así. Por se algunha vez vamos a Pol deses, a Pol que na miña vida escoitara que existía este consello, porque son así de analfabeto e círculo atlántico centrista, pero bueno. Bueno, a ver, créeme que ainda outro día, non sei con quen era, en Ourense, o sea, falaba de Pol e me decían, pollo, sí, eu estuve en pollo. Vaya, bueno, a Así ver, que... claro, xa, bueno, é parecido. Para quen non o sepa, Pol é un concello pertencente á comarca de Meira duns 1.700 habitantes que está ao nordeste de Lugo cidade. É así, case pasando fronteira, pero por un par de kilómetros non. E foi testemunha de grandes fitos históricos que o Sergio nos vai estar desvelando. É así. Sí, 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 sí. En plan, mira, aí hoxe estaba pensando en cosas así como sobre Pol e, por exemplo, o único santo 100% galego naceu e era de Pol. Ai, Dios mío, pero como é iso? Conta aí. Agora xa que diste, pues, José, fala, conta. José María Sanjurjo, que o decapitaron en Vietnam cando estaba de misión. Que hostia facía en Vietnam un puto santo? Pois estaba cheli de misión destas de vamos a evangelizar a todo el mundo porque nuestro Dios es el verdadero. Pero cando nasceu este señor? O sea, é un santo bastante reciente e é o único galego. Supoño. Que moito Santiago, pero pouco se fala de... Pero claro, os contemporáneos non non o respetan. Bueno, creo que non hai santos contemporáneos, porque obviamente ten que morrer para ser o santo, é así. Para poñer un pouco de contexto histórico, o documento máis antigo que se conserva referido a este consello é de 1222. O testamento dun soldado chamado Froila García que deixa as súas terras de Pol ao Bispado de Lugo. Mira ti, antes que había xente católica, non como agora, a ver quen deixa para a moleira para o Bispado de Lugo. E coa creación dos primeiros consellos, a comezo do século XIX, créanse dous, Luaces e Lea. Pero en 1835 créase o actual Pol. E até agora, bom, ti és diseñador de moda e curador de arte e fixetes unha colección que se chama Espantallo deses. Hai un espantallo como a min cunha inspiración moi concreta. Podes falar un pouco dela e canto ten que ver Pol nela? A colección xorde despois da pandemia. En plan, cando quería como... O sea, cando empezamos a salir e tal, o único que quería facer era ir a Pol. En plan, porque para mí Pol es mi vida. Pol. Si levo, de feito, levo o polo do equipo de fútbol de Pol. Yes. Guau, pero eso é moi Soviétic Inspire. Cando puiden ir, o que quería facer coa colección era un pouco reivindicar o rural galego e poñelo como de relevo, darlle a importancia que ten, no? Pero non o rural este que temos sempre en plan un pouco como anticuado, no? Que parece que cando te inspiras en estas señoras antiguas que tamén. Pero eu quería inspirarme en miña avoa, no rural da hora, en plan, todo o que hai, non? Os mandiles, en plan, isto de ir a traballar coa roupa bella, rota, xa, co ir a chándal do mercadillo de... Exacto, cando vas a peñar as patacas, en plan, co chándal de teu neto, aí, que é unha maravilla, pues todo eso foi en plan o que fixo a colección. Xa, a ver, porque claro, obviamente cando vemos esa xente que, en plan, que reivindica así a cultura gallega, así sempre reivindican como a cultura tradicional, así, en plan, tocar a pandeireta, os traxes tradicionais, tal, non sei que, pero claro, a ver, en que obviamente é máis difícil de verlle o valor das cousas
que son contemporáneas a nós, vamos, como ese costumismo en plan de ir á leira en plan acochando tal, non sei que, obviamente tamén ten valor, e obviamente pues, habrá moita xente que dirá, ai, que porcallada, tal, eso non é cultura así ao xeito, non é cultura de verdade, é así, porque non ten como unha constatación tradicional, e así, é só como viste xente e tal, pero claro, obviamente, agora é super unha parvada, pero mellor si colleras traxes de xente do 1906, como así diría, ai, que bonito tal, a roupa Claro. tradicional da xente, tal, non sei que, pero claro, algún día isto tamén será a roupa tradicional, tamén será a cousa de xente antigua, é así, porque Sí, é que, por exemplo, últimamente este meme que hai en plan do feísmo galego e tal, o sea, eu de feito estou ahora traballando tamén como en facer un fanzine sobre o feísmo, pero en plan como celebrando o feísmo galego, porque é como unha arquitectura popular, sabes? En plan, celebramos e queremos restaurar as casas de pedra porque hai estos patrimonio, pero en plan, este tipo de cosas, en plan, un señor que fixo con ladrillo ali un caseto coa aurelita e tal, en plan, tamén é arquitectura popular, sabes? En plan, o fixo este señor e agora, en plan, nos parece feísimo, pero seguramente o que dices tú, non os anos tamén teña a súa importancia e o seu carácter histórico. Claro, entón eu creo que tamén hai que proteger estas cousas. E o que dices a tú, na ver, moda o mesmo. que claro, é o que digo eu, ou seja, unha manifestación cultural contemporánea é difícil de verlle o valor a, pois eso, moitos anos vista, e así diste isto, como claro, estás acostumado, por exemplo, en plan, tua colección, eu vexo e recoñezo en plan a primeira instancia o que está apelando, vamos, polo menos a algunha de referencias, vamos, porque obviamente vexo eu tamén, o sea, non no meu día a día, pero eso, vexo calquer señor que vexe por aí, pues leva roupa así, bueno, calquer señor ou non señor, ou seja, que non só os señores van a leira, nin só os señores cultivan o agro e así. Pero, a que quería dicir? Sí, o do feísmo é así, claro, é un pouco o de feísmo, considerarlo en plan como feísmo e tal, en certo senso tamén un pouco unha cousa super elitista e tal, porque como en plan, a ver, coño, a xente, pues non ten máis non sabe, o sea, sabe o que sabe, ou así. E, obviamente, Claro. tu ves en plan os míticos poboados aí super bonicos, aí super vilas aí super fermosas, todas as casas iguales, tal, non sei que. Obviamente, todo eso está feito en base a como unhas directrices estéticas dos gobernos locais ou estatais protexendo en plan vilas concretas moi férreas, en plan, joder, que iso non se puxo de acordo toda a veciñanza para decir, vamos a facer casas todas bonitas, todas iguales, tal, non sei que. No, obviamente, isto está feito para conservar un tipo de arquitectura e tal, que obviamente se non hai leis nin cousas que realmente exixan esos patróns estéticos, a xente vai ser o que lle dé a puta gana, sabe o que che digo? Ou seja, Sí, sí. claro, que a xente di, non sei que, a xente é unha puta paleta, tal, que fai así cousas moi feas, tal, non sei que, como en plan, a ver, non todo o puto mundo ten un puto máster de arquitectura e de arquitectura histórica galega, sabes o que che digo? Claro, claro, eso. Sí, sí, en plan, y es muy clasista todo, pero bueno, en plan, eso en arte es el día a día, en plan, o generas unha ganancia e te basas en alguén rico, porque o vexo, en plan, se eres hijo bien, facer arte é super fácil e o teu traballo xa está valorado desde o minuto 1. Ahora, se ves dunha clase máis humilde, unha clase traballadora e tal, o teu traballo non vai estar valorado da mesma maneira, porque es como eres un inculto, non sabes, pues tú non tienes un máster en arquitectura, pois é o mismo. Bueno, así, agora falando diso é así, como foi recibida a túa colección polos teus compañeiros de clase e polo teu profesorado, é así? O sea, esta colección que saquei xa non estaba estudiando, Bueno, pero supoño que terías así, supoño que terías en plan comentarios e así. Sí, en plan, en xeral, moi guai. En plan, de feito, incluso me publicaron, bueno, na web donde publica todos os desfiles de Chanel, Gucci, todas estas cosas. E eso me fascinou porque además na canción fago unha crítica, o sea, veo unha amiga miña, Traca, a cantar nel e cantaba unha canción que era Fucking the text, Betemensi Valenciaga. No, era como unha crítica tamén ao modernismo, a todo isto. E me encantou que que publicaron o vídeo ali con esa canción, en plan, criticando todas esas mierdas desde el interior, sabes? Porque además eu creo que nin escuitaron a canción, non saben nin o que dice,
y ahí lo metieron y a tomar por el culo. Bueno, a ver, algo é Bueno, algo, é así. sí, no, pero bueno, eso, en xeral, guai. Non sei na miña escola de cando estudiei, porque, bueno, ali me odian. Nunca me deron o título, porque odian que me inspirara en cosas galegas. Entonces, pues, Pero onde estudaches ti? na Coruña. O sea, despois fixen un máster Ah, en Madrid, que en Madrid sí que unha maravilla. En plan, de feito, unha das profesoras sí que me felicitou e me deu os parabéns, etc. Pero na de Coruña nunca me deron o título, en plan, porque era unha escola como enfocada en Inditex e eu non facía nada Inditex. Entón me odiaban, todo o que facía se inspiraba en Galicia e para ellos eso era asqueroso porque a directora era castellana. madre meva. Entonces, claro, sí, sí. En plan, non Buah, querías nin que falaran gallego. claro, é que eu cando, bueno, eu estudei publicidade, pero claro, cando estuven así pensando en carreiras, tamén pensara como cousas rollo Bellas Artes, así te dixo eu, ou sea, de verdade me vale a pena que esta xente super que saber a xente turbia que hai de profesorado aí, que este avaliando en plan como as miñas, non sei, inspiracións e tal, non sei que, cando seguro que van ser uns putos cosmopaletos, pijipis chungos, que como en plan, pavo, non de ti. E claro, aparte en esas cousas de moda e así, eu non sei, bueno, non sei que, bueno, podo presupoñer moitas cousas que poden pasar, pero é como en plan, ni que acaba a ver, todo o mundo se leva a matar, en plan, profesores como alumnado e tal, non sei que, están gilipollas, este tal, este fai unha puta merda, a ver, que entendo que sexe como un ámbito moi competitivo, e que haba xente así, obviamente, se te dedicas a esas cousas, pues, que teñas así un certo ego, un certo precio así pola túa visión, e que sexa un pouco en plan, non sei, difícil de aceptar que outra xente lle dé mérito e ti non, ou que hai xente que vive máis cunha cousa con outra, pero claro, como en plan, joder, isto tampouco non é tan serio, é así, pero bueno, a ver. Claro, pero é que, o sea, ese tipo de competencia, en plan, eu nunca entendín. En plan, de feito, eu que cando estuve vivindo en Madrid, en plan, yo me fui con esta cosa de vente, la ciudad de la oportunidad, la capital, aquí Lady puedes trabajar. Buddy. Entonces, y ali sí que se notaba muchísimo máis toda a competencia, en plan, era unha agonía continua, en plan, a xente, en plan, eran amigos e era de mentira, en plan, se marchaba un e ala, puñalada por detrás, ou se te tengo que cortar a cabeza para que me ascendan, xa corte, de que seas o meu mellor amigo, o sea, era unha cousa moi bruta. E cando volvín aquí, a verdade que en Galicia, pero claro, xa había xa un pouco da moda, me había metido máis como na arte en sí, ou na moda máis artística, digamos, non esa cosa de text, moi diferente, en plan, eu creo que aquí temos como unha conciencia de que nos margina, entón que ou nos unimos e loitamos ou non vale de nada, entón sí que hai unha diferencia, aínda que siga habendo xente moi individualista e moi competitiva, creo que aquí, por suerte, é un pouco máis diferente. Que, bueno, entrando xa así en cosas de pole, así, porque quero saber de pole, así, porque Sí, ainda estuve contache. facendo un pouco así de research antes de cousa, e así, é verdad que atopei pouca información por internet, se así. Que é a polidade para ti? Que características, coñecementos e actitudes ten que reunir un individuo para ser considerado de pol deses? Ui, a ver, eu creo, o sea, cando me mandaras o guión e tal, unha das cousas que pensei é que eu creo que os de Pol somos xente moi cotiña. En xeral, creo que somos un concello donde unha das nosas señas es la cosa esta, en plan, de cotillear e saber de todo e conocer todo. Porque, en plan, como que fun analizando xente que conocía de por ali e dixen, vale, sí, todo mundo de cotilla. E despois, en plan, creo que máis cousas. Bueno, sí, que eu creo que é un concello cheo de xente moi variopinta e moi rara. En plan, hai cousas de todo, en plan, desde unha exdiputada do PP que pega pistoletazos ao aire porque dice que lle rouban lechugas, a un alcalde que compra xogadores de fútbol por 10.000 euros para un equipo que se cree que ten o Real Madrid ou algo así. Que dis, por pol? Sí, sí. E que ten que ver o alcalde con eso? Porque o equipo é público. Pagado por todos, Claro.
É unha amalgama de xente extraña, extraña, extraña. Temos unha marisquería, cousa que tampouco nunca entenderei que fai unha marisquería no medio do concello. Pero Pol Pero ten como un núcleo urbano ou son así como diferentes sí, núcleos máis pequenos e así? o sea, antes había un que era un que se chamaba Pol, dai o nome do concello, pero no século XX, creo que a mediados ou algo así, cambiaron para Mosteiro, que é a actual capital, digamos. Pero bueno, que son 4 calles cunha plaza e xa está. Hostia, chega ben. E ti és de Mosteiro ou és dos sitios No, periféricos? no, eu son de outro sitio que se chama Rois. Rois. Tamén hai un Rois aquí cerca, sí. A Rúa Sí, ao Concello de que Rois. sí, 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 que de feito Cibrán de Boyanca, en plan, se pensaba que eu era dali e lle fascinaba que eu coas miñas pintas fora dese concello de Rales. A ver, podería ser perfectamente, sí, eu tamén coñeço xente de Rois bastante trambótica, sí, pero bueno. Non creo que as túas decisións estéticas sexan as máis normativas dentro do Consello de Pole, sí. No, no, no. No. A verdad é que non. Pero bueno, é que tamén hai xente, o sea, hai unha señora cuyo nome non voy a decir, que Non, aquí non dixemos nomes, aquí non dixemos nomes. estéticamente era unha maravilla, en plan, pero do paleta que era vestindo, en plan, destas señoras, bueno, e a súa filla igual, destas señoras que cando son as festas se poñen todo o que teñen de marca e que brilla e que es de color e así van á festa con uns tacós en plan chantándose aí na erva que non ten sentido, pois así era, e lle chamábamos a Miss A e a mis, súa filla a Mini Miss. a mí... Xa, a mí, é que sí que hai como, en plan, así que é algo así como moi constatado e moi repetido, é así o das señoras en plan que se visten para ir a sitios, en plan que se visten para ir ao médico, porque obviamente o médico é así unha persona importante, que se visten para ir ao banco, para ir, mima, que se sobrevisten para ir ás festas. É que claro, eso tamén é algo, claro, ti que estudaste así cosas de moda e así, eso tamén é algo moi difícil de levar, é así, porque claro, obviamente, cal é o punto exacto de vestirte para ir a que situacións concretas? O sea, o top é ir a unha boda, non? Se vas a unha boda, sí que tens que ir en plan como moi ben vestido e tal, é así. Pero claro, despois o resto, cales son as graduacións? Porque vou enchando a todos lados despois. A ver, eu é que teño unha norma que arreglarme todos os días, porque, o sea, había unha veciña que me decía que ela para dormir se poñía o sujetador e a braga combinados. E lle preguntaban, por que te Por si pos a morría ou braga? por si lle pasaba algo, por tiña que No, no, sujetalo, así. por si había un incendio na casa e viña un bombero moi guapo e tiña a oportunidade de ligar con él. Que eso me parece unha maravilla. Entón, eu sempre me arreglo, porque non sabes a onde vas a encontrarte a xente pola calle. Xa. Entón, hai que ir sempre bien preparado. Te pode pasar cualquier cosa. Entón, hai que ir sempre arregladísimo. Pero bueno, despois, en plan, en canto a estas cousas, a ver, eu sí que cando é un evento ou algo, en plan, pues me arreglo un pouco. O sea, a semana pasada, por exemplo, que fun de conferencias, pues levaba un look moi estudiado e moi pensado para cada conferencia. Pero bueno, a min cada mañá me leva media hora vestirme. O sea que esto de los tops e los escalos, creo que eu igual non che podo aconsellar nisso. Bueno, a ver, é que eu antes sí que me pensaba así o que vestir, así, pero agora literalmente é como en plan, teño como, vale, estes pantalóns, levo, non sei, polo menos 5 anos ou así que poño a mesma roupa, así, o guapo, Como un dibujo animado. Claro. Bueno, tamén é un Ou pouco como do meu male privilege, así, porque claro, obviamente como son así un señor, pois podo poñer o que me dé a puta gana, que ninguén me vai dicir, ai, mira como vai ese tal. Se for unha chica, pois teria que prepararme un pouco máis e así. Pero bueno, cousas que pasan e así. Que non ten nada que ver con Paul. Eso é verdade, Claro, é que a ver, tampouco é que nunca, o sea,
Eu cando vou, eu que sei, a Ourense, por exemplo, que antes off camera estuvemos falando de que ibas ir a Lhasa e así, por exemplo, cando fun a Lhasa foi como unha experiencia super trambólica para min, porque é como, joder, e como a un mundo paralelo, porque xa todo, xa solamente a paisaxe, en plan, as casas, a arquitectura tradicional, todas esas cousas son super alleas a min, é claro, como casi nunca na miña vida fun a Lugo, nin, o sea, nin por aí, como en plan, todo eso super, super, o sea, non sei moi ben como, bueno, supoño que será como un consello rural, tal, que a xente ten así as súas leiras, tal, non sei que. Bueno, cales son así as principais industrias de pole? Así, a xente ten así moitas A industrias ganadería. agrícolas. A ganadería, ovelliñas ou En plan, de vacas, ou así. feito, hasta fai poucos anos, Pol era o concello con máis vacas por número de habitantes de Galicia. Ahora creo que está no número 4. Baixando aí, Sí, se nos foi, pero bueno. O sea, é a única. Ah, bueno, e a cantería. En plan, Pol ten a única canteira de pizarra verde de Europa. Pizarra verde. Sí. O sea, é Nunca como vi, unha lousa verde así, como verde botella. nunca na miña vida vin tal. Pero os teitos son negros, non? Eh? Os teitos son negros. Sí, sí. No, todo, o sea, a pizarra é exporta, o sea, se exporta toda. O sea, ali non queda nada. E Oh. no, estos son todo, que a ver, a mí me encantan os datos, en plan, estes datos así históricos, curiosos, estas cosas que nadie sabe ni valen para nada, yo me las sé. Pero, por exemplo, o Rois, que é o, sea, o meu pueblo, no, creo que era o século XVII ou por aí, bueno, non sei cando era, máis ou menos por aí, ou algo antes, tiña viñedos e facía viño. Pero os reyes españoles eliminaron para que se fora para outros lados. O viño, non lle deixaban ter Sí, viño. no, Pero non se fai viño aí, en plan, como para autoconsumo, é así. no, xa no, porque claro, isto foi fai moito tempo e como estaba prohibido, pois nadie o facía. Pois por aquí todo o mundo ten así viño para autoconsumo, así todo o mundo ten viñas, así. Tes así algún fito histórico que nos axude a dar forma á nosa concepción de pole, así? Bueno, xa non tes varios, así. Sí, é que é o que estaba pensando, verdad? Creo que che din varios. Podes dar personajes históricos tamén. Bueno, O Santo había, Oviedo. A ver, que había? bueno, hai, que está ainda ali, pero está sin excavar, o campamento romano máis grande de Europa. Pero está sin excavar. É que se Porque, debe eso. É que porque non dan deixando dun dinero. día para outro, ao final así quedou. Porque non che dan cartos para ver estas coisas. Xa, é que é unha puta movida, porque eu estou vivindo en Alemanha nunha cidade que se chama Mainz, que está como norte, sur, este, está como no suroeste, bueno, na mitade oeste, ou así, como tirando para Francia. E claro, aí hai 40.000 había 40.000 asentamentos romanos, e así, hai moitísimas ruínas romanas. Esta se que de Trier, que é a cidade romana con máis cousas, a cidade alemana con máis cousas romanas que hai, tal non sei que. E de feito, había dúas estacións na cidade de Mainz. Estaba a central, e despois había outra que se chamaba o Gomische Theater, porque empezaron a excavar para facer unha estación de tren, outra estación de tren nova, e atoparon un puto anfiteatro romano. E agora está xusto ao lado da puta estación un teatro romano teñen ali. E claro, ali pasa sempre ese cido. O sea, de feito tamén había un centro comercial que tiña como abaixo como un museo que era como unha habitación en plan, non sei que coño era, como uns baños romanos, e tiña os aí debaixo do centro comercial. Pero claro, empezaba Wow. o centro comercial, e ali che estaba a cousa esa, e sí, esa é unha puta movida, porque claro, queres facer calquera cousa, atopa ruínas, a la veña, Eso en Lugo pasa muchísimo, ¿eh? Claro, en Lugo tanto en tanto, Lugo, sí. nada que excavas, sabes que tens que paralizar a obra mínimo 4 meses. Entón xa contas con eso. Sí, sí. É que é unha puta tolería, sí. Bueno, a ver, eso claro, agora que hai cousas así, porque obviamente tamén hai moitos sitios. Entereime hai pouco, hai uns meses ou así, que en Sevilla estaba o único viaducto destes completo, e que o romperon todo nos 60 ou por aí.
En plan, romperon os outros Wow. como estorbaba, e así, o sea, estaba todo polo medio da cidade, como Bueno, estorbaba. a muralla de Lugo querían tirar, no seu Sí, os do momento. PP, é verdade. Pero cando era? Nos 90? Ou era un pouco antes, Sí, non? Por aí. sí, porque sí, no, nos Porque 90, non pasaba un porque camión. sí, despois fixeron o proxecto de a muralla limpia, que foi cando quixeron que a muralla fora patrimonio e tal. Pero foi toda a raíz tamén dese problema todo de que querían tirala. Xa. Boa, é que xa unha tolería, en plan o do patrimonio e así, desas cousas, porque a xente, o sea, hoxe en día está creando bastante consciencia, pero a xente era como en plan, non sei No, que, pero mira, eu ainda en Pol, en plan, unha veciña destrozou ali un castro e non lle pasou nada, Así que, un destes con pedras, así. Bueno, a ver, claro, é que, sí. bueno, pero eso tamén pasaba por aquí, que había unha che de dolmens e merdas desas e así, todos pa muros. A ver, que é normal, Bueno, ou seja, o sea, enriba da miña casa que puxeron os eólicos, chantaron un encima dunha mámoa, así que eso é un cacho, un cacho de pedra, tal, que máis das? Total hai moitas, é así. Ti creo que tamén te encaixas dentro do colectivo queer deses posmoderno, é así. Como crees que se conxuga a identidade non heteronormativa no coedo rural, é así? pois sí, en plan, sí que encaixo, o sea, bueno, sí que me defino como tal, vaya. E isto ainda fai pouco tuve unha conversación con isto, con outra rapaza que tamén era do rural. E eu, por exemplo, sempre cando xorde este tipo de preguntas, porque sempre me preguntan, non por ser do rural e ser queer, cal é a miña opinión, o que vivo e tal, eu sempre digo que para min foi bon, porque o descoñecemento, no meu caso, pola xente de Pol, en plan, fixo que se normalizara moito máis. En plan, que a chega fora moito máis cercana, que non houbera ningún maltrato, sabes, nin tal. En plan, eu sempre me sentí moi a gusto ali e eu sempre sentía que ali podía ser quen quixera, en plan, me refiero. Eu ali iba á tienda do pueblo a comprarme revistas que traían Barbies ou muñecas ou o que fora e nunca foi mal visto, nin era como que raro este chaval ou tal. Ao contrario, sabes? E, por exemplo, unha rapaza que conozco eu tamén que era trans e xusto fixo o seu proceso de o seu proceso de cambio, A a transición, transición, eso, que non salía. Cando fixo a transición, ela xusto a pillou no rural, na Ribeira Sacra de Lugo. E tamén dixo que fora moito mellor porque a xente do pueblo, ao non saber o que era, se achegaba moito máis ou intentaba comprendelo e tamén fixo que a xente comprendera o que era ser trans, no? E que o que era a transición por ese feito, porque non é como na cidade que estás contaminado ao final de 40 movidas, en plan, sabes? Eu sempre digo que é eu me sentí moito mellor. deshumanizado. Claro. Eu Claro, é sempre dixen que todo. para mí foi mellor. É que de feito, outro día, bueno, isto é así un pouco, bueno, supoño que poño así porque non vou participar nesa cousa, así. Chamaronme dunha produtora, así, para facer un programa que era sobre xente queer ou así no rural. Chamaron a min tamén. Da Antena 3. Non me acordo de que era, pero parecíame como todo o que me contaba como un esperpento, así como que, non sei, supoño, obviamente ti cando faz un programa de televisión que é así, drama, tal, non sei que, non? Sí. En plan, que é como unha Que querían historia facer, e que ao que final querían se facer despois como un resolva. espectáculo. Claro, é como en plan, dijo, en que universo eso é normalizador de nada? O sea, está ben para a É televisión, pero que sí, eu dixen o mismo, e en plan, eu de feito escribí dicindo, mira, en plan, isto me parece un insulto, en plan, me refiero, non todo o mundo, en plan, porque me decía, dixen, que tipo de espectáculo é ese do final? E me dice, uno con mucho brilli e lucazos e non sei que, digo yo, a ver, corazón, non todo o mundo que son pertenece unha ao puta colectivo, persona normal random, ou claro, seja, en plan, non podes en plan facer eso porque o que faz é que no rural, en plan, aumentes todos os estereotipos que hai en torno ao colectivo. En plan, estamos intentando destruir ese tipo de estereotipos
e tú como un programa que supuestamente vas a celebrar eso, xa o que vas facer é incentivalo. En plan, non sei, horrible, era moi turbio ese programa. É como en plan, é que era Just Madrid, Just Madrid. O sea, é que eu imaginaba esta xente de Madrid dicindo, guau, pero que terán na súa cabeza sobre que é, en plan, os eidos rurais e todo iso, en plan, mima. É que total, en plan, unha festa, tal, non sei que, e dicían, alguén que non sepa que eres mariquita de tu familia ou algún amigo, e me joder, pero tremendo, puf, mima, puf. O sea, un achegamento totalmente en plan, centralizado, en plan, desde a capital, sin saber a realidade que pasa aquí, nin como funcionamos, nin nada, en plan, horrible. Claro, é que o que lle trataba de explicar é que, a ver, eu son bastante drama frío, se en plan, non son así unha xente así moi dramática, ni me, o sea, xa é, o sea, xo como son, é así, porque claro, vexo xente que do meu eido é así, ou amigos ou así, que a mesma realidade, pois, que a toman así moito máis tremenda, non? Eu son así bastante chill con todas as cousas e tal. E dixenlle que, bueno, que a miña experiencia así, pois tampouco non fora, a mellor en plan así algún comentario así no instituto ou tal, pero que non fora en plan, o sea, non creo que fora, de feito, supoño que sería moitísimo mellor que a maioría da xente LGBT que vivía en urbes e así, porque claro, aí, pois, xente moito máis chunga, todo o que queiras. Claro, en plan, claro, estaba así que a súa o sea, supoño que na súa mente era como un plan maravilloso, en plan, claro, que viven aí en as aldeas super discriminado, tal, non sei que, pero claro, amiga, date cuenta de que é o revés, hija de puta. Pero bueno, whatever. A favor, sabes? En plan, bueno, despois é eso, experiencias de todo, en plan, o que che digo, unha amiga miña non tuvo a mesma experiencia. Xa. Pero eu creo que en xeral sí, por eso, por que dicimos que non hai eses estereotipos, non hai ese conocimiento, entón hai unha chega diferente a nós. Xa. Que, bueno, tamén me dá un pouco de grima, así, referirme a calquera cousa que non sexa unha cidade como o rural, en plan, como o rural, como esa cousa, en plan, como a dualidade e tal, non sei que obviamente hai moitas expresións así de... sí, que rivalidades existen entre concellos da comarca con Pol? É así. Hai moito hate cara ao urbanismo periférico lucense, é así. É que, para empezar, Pol vive en un limbo continuo de cambio. Sempre o digo, en plan, depende de quen goberne, Pol pertenece ou á comarca de Meira ou pertenece á Terra Chá. Según lle conveña. Sí, entonces as rivalidades van cambiando tamén, eu creo, un pouco. En plan, porque eso, a xente dali ou vai ao Instituto de Meira porque lle toca, porque pertenecemos á comarca de Meira, ou vas ao Instituto a Castro de Rei porque perteneces á comarca da Terra Chá. Entonces é así como trambótico todo. Pero bueno, creo que as rivalidades son con los concellos colindantes. En plan, sempre hai así como un pouco de rifirrafe, un poquito de tú eres de Pol, tú eres de Castro, tú eres de Meira, sabes? Estas cositas así. Que se notan ainda na xente adulta, que eu vexo, en plan de, non, foise casar a Castro, foise casar a Meira. Ui, movida, tal. Claro, eso tamén o falaba, outro día fixe un podcast así cun señor que se chama Carlos Lixó, que é de Carreira, de Ribeira, bueno, sabes onde está Ribeira, en plan, que está como na punta da península da Barbanza. E claro, falaba en plan como das relacións, en plan, que tiñan como entre diferentes parroquias e concellos e tal, non sei que. E claro, que falaba, por exemplo, en plan de xente de Ordes, ou, por exemplo, en plan de Pole, así, en plan dun sitio onde haba terra por todos lados, porque, claro, vive nunha península, só se relaciona como con xente en plan de un lado ou do outro, polo resto todo o mar. E claro, que as relacións así da xente son como moito máis dispersas, e así, porque, claro, podes ir en todas as direccións. É como en plan, claro, este levase con estes que son daqui, este casase para alá, este para non sei que non sei canto, e ali como en plan todo moito máis endogámico e tal, porque claro, como só hai este para aquí ou para aquí, depois o resto todo mar, como en plan así bastante así, como a concepción en plan dos espazos e das relacións humanas é así moito máis distinta, é así moito máis dispersa en todas as direccións e así, pero bueno, claro, eso é, claro, supoño que para ti será normal, é así, pero para... Tes algunha anécdota costumista que axude a comprender a polidade, persoaxes pintorescos, lendas urbanas, sitios icónicos e así? Sí, ahora, por exemplo, icónicos, vamos, prepara unha hora que... No, iba a falar de
cosas extrañas que, o sea, por exemplo, esta señora que dispara al aire, en plan, Guau, unha pero señora como que está é eso? Pero, o sea, para empezar, por que ten unha pistola ou unha escopeta? non o sei, en plan, a ver, supongo que a señora ten un permiso de armas, pero non sei, porque además a señora era profesora, era diputada do PP, eso lo dice todo tamén. Que extremista, que pouco tolerante deses. Sorry, en plan, eu con a derecha cero tolerancia cero. E esa señora, o sea, ahora puxo unha valla electrificada porque decía que lle roubaban as lechugas, en plan con mando a distancia e todo. Puxo cámaras porque decía que lle roubaban os años. Despois pasaba, houve unha temporada que pasaba pitando ás 5 da mañá co coche polos camiños para despertar os veciños. É unha señora cucú. A ver, terá, está xubilada, pero non sei, tampouco tanto. Como moito terá 70 anos, Bueno, a ver, sempre está ben así ter así como persoaxes pintorescos e así en sitios e tal, porque sempre lle dan así como vida ás aldeas e tal, no? Claro, temos aquí a Sí, señora sí, sí. Si non había nada que contar, si non me tiñas agora nada que Oh, contar. sí, ahora, claro, senón ahora non había podcast. Claro. Pero despois hai outra señora que tamén me encanta, que se chama Maruja de Piñeiro, que é unha señora maravillosa, que é como la gran señora da capital de Pol, que vai a todo, vai a cursos de todos os cursos que hai, ali está ela, non sei que se preocupa por todo o mundo, me acordo un día que a miña abuela coa chaqueta na mao e para a señora esta facía frío, entón foi detrás da miña abuela correndo para que se puxara a chaqueta e axudou a poñerse a chaqueta. Unha señora moi rara. E despois o alcalde, que, bueno, o alcalde tamén tiene las suyas, porque podes buscar, porque hai un vídeo del na Diputación, porque ele era diputado de Medio Ambiente, de Medio Rural, gritando Pero con non outro gobernaba o diputado. PSOE agora en Pol. Sí, este señor do PSOE, sí, sí, sí. Bueno. Pero é destes míticos que leva en plan moitas legislaturas gobernando ou empezou aí? Sí, sí, no, leva xa, desde que eu era pequeno, creo que debe levar ali. Antes había Bueno, outro que era Fugarolas, pero non me acordo de que partido era. E ahora está este, pero bueno, en plan de na Diputación hai un vídeo del chamándolle fillo de puta a outro diputado, en plan, pero a gritos, en plan que casi se pegan, en plan como encima da mesa, así. Despois estaba denunciado porque traficaba con vacas ou algo así, non sei que Traficaba facía. con vacas, pero como trafican vacas? Algo así, en plan, era algo como que él cambiaba os precios. Claro, como él levaba a medio rural, algo como que cambiaba os precios das vacas ou algo así. Unha cousa moi rara que nunca entendí moi ben como funcionaba. Sí, sí, sí. E agora fixo unha ciudad deportiva en Pol En Pol. para sus, sí, en plan que ten un campo de fútbol, outro unha pista de pádel, dúas pistas de billarda, dúas pistas de bolos galegos, unha pista, creo que de tenis normal. E despois, ao redor de todo eso, podes correr a cabalo. Toda a puta cidade deportiva de Pol e seguro que ten as pistas sin asfaltar. Pois sí, total, As exacto. aleiras sin rosar. Hai unha carretera que vai a Río Juan, que é un pueblo de ali, que leva sin, o sea, tú vas por ali e aquilo é de ir agarrado no coche. Porque supuestamente van facer ali unha carretera ecológica ou algo así, que non entendo o término carretera ecológica. Xa, non sei que significa eso, pero non ten moi boa pinta. No, non sona ben. Non sona ben para nada. Ai, pois sí. Bueno, a verdade é que os chistes en plan o sea, as cousas dos gobernos locais sempre son moi fermosas. Aquí en Boiro tiñamos un señor que chaman Juanjo, bueno, que chamaban Juanjo en Pichador e así, bueno, xa te podes imaginar porque ven o nombre e tal. E antes, xusto agora perdeu así o consello e así, porque agora o goberno PSOE era do PP o señor. Bueno, é que ainda está. O goberno PSOE así cos apoios en plan de outros partidos. E a última obra que fixo como en plan un paseo marítimo, como en plan como unha cousa así
é como, máis ou menos, non sei como será o termo así concreto, é así, pero é un pouco como un pantano, é así, que está xusto ao lado do mar, é como a desembocadura dun río, e cando está baixa a marea, pois está así como todo cheo de lama e tal, non sei que, pero cando está a marea alta, pois está bonito, é así. E fixo todo por aí un paseo, e fixo unha destas míticas letras en plan enormes con boiro, que sabes que estes todos estes discos que Como en teñen letras Foz. para cada foto. Pois si, puxo unhas letras desas, así. E a mí gustame moito as letras, Eu botei a Juanjo polas putas letras tan fermosas que fixo, pero nada, non joderon yo o goberno, é así. Puta vida. Ai, Dios. Nos de eso en Pol. Ai, bueno, en Pol sabes que ten. O sea, desas cousas así tal. Hai unha, o sea, a festa grande do Concello é a festa do inmigrante, que se fai en Mosteiro. Bueno, é unha festa pois, en honor aos inmigrantes e tal. E se colocan ali, cada ano se coloca unha placa, plan, hai como, é que non sei como chamarlle aquelo, plan, hai unhas estructuras ali no campo da festa, entón se van completando de, pois, desas, como se chaman? Bueno, esas cosas, e van as pegando por aí, e además son todas de mármol, en plan, además cada unha ten un dibujo diferente. Cando foi cando ganamos o Mundial, bueno, cando España ganou o Mundial, que eu non ganei nada, puxeron unha coa Copa do Mundial tallada, así dorada, sí. E despois houve un ano que colocaron unha escultura dun emigrante sentado encima dunha maleta, e aí é onde te faz as fotos así do Concello e tal. Que fermoso monumento á emigración polense, así. Fixa a residencia de ancianos ao lado do tanatorio, que é como un pouco creepy. Hostia, para forrar camiño. Eso é ecolóxico, é así. Sí. Además, en plan, as portas están unha enfrente da outra. Así que... Claro, hostia, xa sale de aí, xa vai para outro lado, listo. Un concello chulísimo, que tenéis que vir todos, que é precioso, porque hai moitas cousas que ver. @turismopol é así. Hai oferta turística, é así no Concello de Pol. Hai alguén que teña así unha casa rural ou algo. Sí, hai varias. Ahora viron outra, además. En plan, hai. Además, ahora hai unha que están facendo como, ahora van facer un curso de fotografía, fan un curso de hacer cookies. Hola, ai, mima. Un día unha tipa que ten unha casa rural contoume que, o sea, alojaba así a casa moito a un tipo que dicía que iban así como a facer business, non? En plan, que viña así solo un ou 2 días en plan pola semana, de vez en plan unha vez ao mes ou así, en plan un mércores ou así que diste, bueno, tal, non sei que. E un día foi ali, en plan, claro, obviamente o día se xente van así a limpar, e así. E chegou así un pouco antes da hora, e así, di, bueno, xa marcharía, tal, non sei que. E ao chegar, é así, estaba o señor con outro señor que dixo que debía de ter sobre desde 55 a 70 anos, e despois dúas rapazas racializadas que moi contentas, e así que salían con ele e tal. E despois entraron ali e tiñan ali unha tarta na nevera, e así que tiña dúas candeas que tiña 19. Era o aniversario dunha das rapazas. Que chungo, A ver, claro, a mellor que tes unha rural, pues bueno, a saber, supoño que tens así como unha gran amalgama así de clientela, así. Pero bueno, eso é para outro tema. Pues vamos deixando aquí, así, agora vamos a facer o post, dio mío, o show Patreon exclusive, así, abúrese, así, e non drojarse, así, e ir a Pol, así, @turismopol, así. Sabes que estou a poñer na web do Concello? O Concello ten web? Sí, cutrísima. Aí vai estar. Ala, pues, non sabes de diseño web? Pues, xa tes aí un chollo. Ala, veña. Amores, chao. Chao.